O espazo gastronómico do mercado de abastos vai tomando forma. Con estas imaxes, os pontevedreses poden facerse xa unha idea de como será o primeiro andar a partir dos próximos meses. Sen embargo, este proxecto parece non facer moita graza aos traballadores da praza, quenes non parecen estar moi de acordo con esta iniciativa. Que este lugar este edificio non foi feito para iso. Entonces non creo que funcione, pero tampouco, hasta que este en marcha, non se sabe. Non sei a donde queren chegar ou como queren chegar. O que si está claro é que hai unha maneira solo de chegar a buen puerto. E a maneira é contando cos de abaixo e cos de arriba. O sea, o mercado é un todo. Mentras sigan facendo planta alta e planta baixa, aí non facemos nada. E, bueno, eu penso que o Concello ahora mismo está por a labor de arriba. Pues eso es bueno. Eso es bueno, eso es incentivar a la gente a que venga a la plaza y eso es buena señal. Hombre, sí, al final, realmente ahora la planta de arriba está vacía. La gente viene y aunque viene a hacer la compra y está todo aquí abajo, pues bueno, el que arriba que está vacío y la gente da una vuelta y encontrarlo así, pues el que ahora se monten cosas, pues beneficia, yo creo. Eso máis ben será para que os xóvenes se veñan máis ao mercado, porque non solen vir moito e tal. Pero eu digo, xóvenes que veñen a tomar algo e tal, pero non sei. Eu espero que beneficie, pero bueno, vamos a ver. Outro tipo de xente, pero non para mercar, non para mercar aquí abaixo. O tipo de xente que virá exclusivamente a comer aí arriba. A tapeo e pouco máis. De feito, témolo visto co tema da sétima feira. Si se enchexe de xente a plaza, pero arriba, aquí abaixo, non hai moita diferencia. Eu estou de acordo. Creo que vai a traer xente que poide salir mal, pero bueno, mal medianamente xa estamos. Polo menos que veña algo máis arriba, todo influe, porque hai sábados que fan a sétima feira, sean 4 fresas, sea un trozo de pan de millo ou algo, sempre conta. E o que se necesita na plaza é a xuventude que empece a confiar na xente que ven nova. Non me parece xusto. O que está pasando non me parece xusto. Eu levo aquí 40 anos, porque era de meus pais a carnicería. A ver, o que está pasando ahora nunca pasou. O sea, entonces non sei o que pasará. Pero vamos a esperar as eleccións. Guste ou non, o que está claro é que o novo espazo gastronómico do mercado de abastos atraerá a un público que non só estar moi acostumado a entrar na praza. Iso sí, se isto beneficia ou prexudica aos traballadores, é algo que soamente o tempo dirá.